bienvenidos a esta casa. Primero voy a dividir la intervención, digamos que en dos partes, ¿no? Una primera parte, a modo de prefacio, si cabe, respecto a una reflexión que tiene que ver con esta institución. Y es que efectivamente a traslación que se fai desta institución do dereito xermánico aos nosos textos, en primeiro lugar ao texto constitucional e en segundo lugar ao texto do Estatuto de Autonomía mediante o artigo 14, reflite cando menos nesa filosofía xurídica que debe ser unha institución primaria para a defensa dos dereitos e liberdades, dos deberes tamén dos nosos cidadáns e da cidadanía no global. É dicir, que debería ser unha institución que mimásemos, que coidásemos e que fora, como di tanto a Constitución no seu precepto 54 como o artigo 14 do Estatuto de Autonomía, pois que fora ese alto comisionado do Parlamento de Galicia, sobre todo, como decíamos, porque ten esa grande misión, nada máis e nada menos, de garantir o cumprimento e o respecto do título primeiro da Constitución Española, de que estamos a falar dos dereitos e dos dereitos e deberes fundamentais da nosa xente. Nos, dito isto, non? Queremos sinalar con absoluto respeto ao comparecente e mesmo agradecéndolle a súa exposición e o esforzo que fixo toda vez que ten que falar de dous informes, un deles non rubricado pola súa persoa e outro sí, sí que sinalar algúns aspectos relevantes que teñen que ver coa xestión anterior e que herda efectivamente o valedor actual. En primeiro lugar, nos queremos sinalar algúns preceptos que son de importancia que regulan a tabagora pola non entrada en vigor da nova lei, pois que vencellan a esta institución. O primeiro de eles, cabe destacalo, porque a tabagora non foi así, e que sinala o artigo 6 da lei 684 de 5 de xuño que o valedor do pobo non está suxeito a mandato imperativo e, por tanto, debe de despregar a súa actuación investigadora e o seu traballo con absoluta imparcialidade e, sobre todo, profesionalidade e, sobre todo, autonomía no desempeño do seu cargo. Nos lamentamos dicir nesta sala que efectivamente no primeiro informe no que ten que ver coa xestión do señor Benigno López isto non foi así, e mesmo esa actuación partidista non de parte, senón de asignación a un partido político que era o partido no goberno o Partido Popular, dende logo motivou a súa renuncia do propio posto, porque non é acorde coa legislación vixente, nin é decente nunha institución de este calibre, pois efectivamente que emitira, como chegou a emitir o valedor do pobo naqueles intres, a absolutas consideracións políticas, como chegou a dicir, aquelas reflexións inadecuadas respecto da lei de dependencia ou mesmo aquelas barbaridades que chegou a afirmar respecto da nosa lingua, a lingua do país que é o galego. Por tanto, sinalar que este precepto vital do desenvolvemento da institución do valedor do pobo non se está a cumprir e a Alternativa Galega de Esquerda, con absoluto respeto á institución que representa este alto comisionado, desde logo, quere denunciar esta situación. Pero tamén queremos sinalar nesta cuestión, e aínda que sabemos, e o vamos a sinalar os elementos positivos que ten o informe o traballo desempeñado a toda agora con carácter interino, que xa é unha situación bastante anómala polo actual valedor do pobo, é certo que tampouco é correcto e violenta o artigo 6 da referida norma que efectivamente o actual valedor do pobo expira comentarios respecto da imaxe do presidente da Xunta de Galicia como un narcotraficante como é o señor Marcial Dorado. Isto tampouco respeta o artigo 6 da lei 6/84 de 5 de xuño. Por tanto, nos lembrar que é o alto comisionado do Parlamento de Galicia, que é unha máxima institución
digamos, do noso Estado deste país e, efectivamente, que debe cumprir e velar pola normativa que o regula e que a misión máxima que ten este cargo é que non é un mandato imperativo. Eu quero lembrar aquí, nos tempos de Manolo Fraga, pois, efectivamente, un valedor do povo que foi un exemplo a seguir como foi o señor José Cora. E hai que destacarlo porque, efectivamente, non se debía a ninguén e máis aló das súas reflexións ideolóxicas propias, efectivamente, exerceu de xuiz e non de parte no desempeño do seu mandato. Tamén queremos sinalar, dende a Alternativa Galega de Esquerda, algunhas reflexións respecto desta institución que teñen que ver, pois, efectivamente, co artigo 13 e co artigo 25 da propia norma que regula a institución. E por que queremos facelo? Pois, en primeiro lugar, porque é certo que no que atinxe o traballo que desempeñou o valedor actual, leváronse 36 investigacións de oficio, pero semellan que non son suficientes e diante da problemática que temos no noso país que adecuadamente reflicte o valedor do povo, é certo que cando menos necesitaría dun esforzo maior no que atinxe a esa investigación de oficio, digamos que diante, non, de esos problemas graves que temos. E mesmo tamén respecto do que ten que ver, non, con o artigo 25, é dicir, ese deber de colaboración inmediata como alto comisionado co Ministerio Público, é dicir, a posta a disposición de feitos que pudieran reflectir conductas delictivas, nos botamos de menos a actuación decidida neste campo. É dicir, que hai como unha parálise cando se chega a ese aspecto que, por exemplo, agora o valedor do povo acaba de reflectir perfectamente, acaba de dicirnos que efectivamente él acuña o marchamo de que efectivamente diante das preferentes estamos pois diante dunha grande relevancia penal, dunha grande estafa masiva aos consumidores, a forradores do noso país e que, por tanto, él defende e eu felicito por eso que efectivamente debe acudirse a vía penal. O problema, señor valedor do povo, é que efectivamente se iso é así, nos creemos que coa xuaría no debate actual doctrinal, xurídico e político mesmo para facer cambiar de opinión ao señor Feijó e ao señor Rajoy que efectivamente se cumplira con este mandato do artigo 25 e vostede axudara ao Ministerio Público, neste caso, que é o Fiscal Superior de Justicia de Galicia, ou mesmo tamén nesa reflexión conxunta, porque podemos ver como no día de hoxe o fiscal xefe do Estado, o señor Torres Dulce, pois non solamente non coaxuba, sino que, como sabemos, está ponendo paus nas rodas, é dicir, diante desas denuncias, que, esas quereras, perdón, que entre outras levou adiante o 15N. Por tanto, hai que reflexionar sobre esta institución que está tocada porque se están vulnerando algúns dos seus objetivos principais e, en segundo lugar, porque non podemos esquecer que houve unha persoa que quedou polo camiño e que no día de hoxe comparece o valedor do povo con carácter de interinidade. E isto non é digno, non é digno para esta institución que debe xogar un rol importante. En segundo lugar, é certo, e sinala o informe do valedor do povo, falo neste caso do informe do 2012, que efectivamente incrementan o número de denuncias, 2.700, casi 2.800 denuncias, queixas e demais. Pero é certo que semella que unha cifra moi pequena si a comparamos en relación con outras instancias ou mesmo no dereito comparado con o rol que xogan estas institucións no conxunto de Europa. É dicir, que temos que facer un esforzo de divulgación nun país que debe ser normalizado e no que esta institución debe ser como un grande pulmón realmente para que, efectivamente, diante da poboación que ten Galicia, crezca o número de denuncias por parte da xente e que acude a dicir que teñan certa garantía, non, de que esta é unha institución útil. Creemos que debe facerse un esforzo na procura de avanzar nesta cuestión. E despois, finalmente, nesta primeira parte da intervención, sinalando esa crise da institución pola propia situación de interinidade, sí que a nos, claro, nos gustaría saber algunhas cuestións, é dicir, o informe do valedor falo xa do 2012, dinos que nas recomendacións, advertencias e demais formulacións que permite a legislación vixente, acometeuse, é dicir, asumironse por parte das funcionarios, funcionarias ou mesmo cargos públicos nun 73%, reservándose
casi perto un 40% ás institucións, organismos, persoas que non atenderon estas queixas e recomendacións. A cuestión é, diante desta non atención, que facemos? Que facemos diante desa situación que non se está a cumplir, non? Por parte pois dos funcionarios ou cargos públicos incumplidores, eses cargos públicos, alcaldes, alcaldesas rebeldes que hai nos, por mor do tempo e pola multitude de folios non vamos a poder enumerar casos particulares, pero hai alcaldes, alcaldesas rebeldes respecto da actuación do propio valedor do povo. Entón, que facemos con esta situación? E tamén unha pequena reflexión respecto do incumplimento que se está a facer e que sería importante por visualizar os rebeldes, pois que efectivamente, como di a norma que regula esta magna institución, sería convinte que nos incumplidores fagamos o que sinala a norma e aí nada máis nada menos que poñamos o nome e apelidos das persoas, ben señan cargos públicos, ben señan funcionarios, funcionarias públicas rebeldes. De xeito que, efectivamente, como coas multas de tráfico, podamos ver no boletín oficial da provincia que é a persoa que, digamos, está sendo unha infractora. Semella que isto debería ser así con naturalidade porque o di a propia norma que regula a institución malia non terse aplicado así. Por tanto, digamos, señora Presidenta, unha pequena reflexión desde a Alternativa Galega de Esquerda que estamos diante dunha crise desta institución, está eivada pola propia situación que temos e, repito, nun país normal non solamente deberíamos de cuidarla, sino que deberíamos de arranxar inmediatamente o que está acontecendo respecto da mesma. Despois, vou facer de maneira semelhante ao que fixo o valedor do povo. Hai como dúas realidades distintas, non? Falo de dúas realidades distintas non porque polas denuncias que se teñan vertido respecto do informe do 2011 e do 2012, senón porque semella que hai dúas personalidades que debuxan realidades distintas, non? E falo concretamente o valedor do povo no informe do 2012 a modo de resumo, efectivamente centraliza, igual que no 2011, que o maior número de queixas e denuncias provenen da parte sustancial que está atacando directamente o goberno de Núñez Feijóo e o goberno do Partido Popular de España. Esa parte que ten que ver coa área do Estado de Dereito, esa parte que ten que ver con a educación, que ten que ver con a sanidade, que ten que ver con os servizos sociais, esa parte que en definitiva está sendo o azote das políticas do Partido Popular e, por tanto, con esa excusa da crise. Pero é certo tamén que se leemos as recomendacións, as reflexións que introduce o valedor do povo que antecede respecto dunha área singular e non menor como é a área de educación, poderemos ver que tanto no informe do 2011 como no informe do 2012, digamos que casi hai dúas realidades completamente distintas. Semella que o valedor actual vive neste país, coñece de primeira man o que está acontecendo e que o anterior valedor pois atendía a outros intereses de partido. Por que digo isto? Pois porque no informe do 2011, non o vou a ler literalmente, pero sí que é certo que mesmo felicita ou fai unha loa do traballo que fai o valedor a Xunta de Galicia nesa temática de recortes sistemáticas de educación, e mesmo chega a facer críticas severas a unha grande parte da investigación da universidade, como son efectivamente pois eses programas de investigación como son os Parga Pondal ou mesmo o Ramón y Cajal. O mesmo, como saben vostedes, o valedor precedente chegou a corregir un libro de texto no que se sinalaba que a lingua do noso país era o galego e se lembramos aquel valedor dixo fixo que ese libro de texto se corregira porque non se acomodaba, segundo él, á realidade deste país. Sin embargo, queremos destacar que esta é a realidade anterior e o valedor anterior, o perdón, actual, non solamente non fai isto, senón que denuncia claramente con rigor o ataque que o goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular está levando adiante nunha materia sensible como é a educación. O rigor, porque aquí sí que vou a citar literalmente, di o valedor: "Conten ter presente que as restriccións presupuestarias deben afectar, en último lugar, a educación. Sinalo valedor, é un deber constitucional que debe de gozar
de prioridade. E todo isto di o valedor respecto dunha situación na que aumentou sinaladamente a conflictividade no seo da comunidade educativa. Efectivamente, este valedor sí que ubica e critica as políticas de recortes do Partido Popular, esas políticas de austericidio, sinala que deben de ser o último que faga un gobernante digno de tal, e mesmo tamén, efectivamente, sinala ese retroceso, esa agresión á escola no rural, particularmente con 22 queixas, fundamentalmente en dúas provincias, Ourense e Lugo, esas unidades a reducción de mestres na escola no rural, pero tamén todo o que ten que ver coa escolarización e a admisión de alumnos, ou mesmo tamén todas as atencións á diversidade. Por tanto, estamos diante de dous informes que reflicten realidades absolutamente distintas. Por poñer outro exemplo máis, o valedor anterior, na comparativa entre 2011 e 2012, efectivamente, chegou a afirmar que a lei de dependencia, pouco menos que non tiñamos que facer de caso, porque nace valdía. Bueno, nos queremos felicitar, e o problema é cal vai a ser a consecuencia, o que de Lenín, que facer de Lenín diante desta situación, pois efectivamente o valedor actual respecto do que ten que ver coa aplicación á inaplicación, mellor dito, da lei de dependencia, desde logo fai unha crítica grosa a un montón de elementos que no día de hoxe se están a vulnerar. Por exemplo, está denunciando efectivamente a carencia de prazas residenciais e demais, e tamén esas persoas que chegan a falecer sin ter cumprido ou satisfeita a súa demanda. Tamén moitos elementos, vou moi rapidamente, que teñen que ver cos incumplimentos na materia de selección de personal. Eu acóllome ao que reflito o propio informe que sinala pois que xa hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid que nos di respecto do Real Decreto Lei 20/2012 de 13 de xullo que non é correcto a supresión da paga extra con carácter retroactivo. O problema é, señor Valedor, por que non recomendamos a Xunta de Galicia que acometa e cumpla coa legislación vixente? Todo o que ten que ver con esa situación de interinidade profusa de encadenamento de contratos que se está denunciando un informe en materia laboral. Esas excusas que se están a poner por parte da Xunta de Galicia para non consolidar as prazas que xa están aprobadas dende xaneiro de este ano. Tamén moitos elementos que teñen que ver, por exemplo, na agricultura, a denuncia expresa da concentración parcelaria, como fai informe de 30 anos, eu teño 41, 30 anos de concentración parcelaria, o señor Tellado coñece o ben, Cobas, Mandiá, Esmelle, Marmarcón, unha indecencia que necesitaría a dimisión inmediata de todos os responsables nesta materia. Mesmo tamén, todo o que ten que ver, ¿no?, con a situación que denuncia, que é moi importante da Administración Pública, ese esvaecemento e esa vulneración permanente do artigo 42 da Lei 30/92 de 26 de novembro, procedimento administrativo común, ese non facer das administracións públicas, esa ventanilla a que chegan os cidadás e as cidadás, e resulta que nunca lle resolven ninguna das súas peticións vulnerando a legislación vixente, mesmo interesando por parte do administrado a unha resolución expresa do procedimento. Eso está sendo empregado como unha arma frente ao exercicio cidadán de todos e todas nós. E efectivamente, esas denuncias que teñen que ver con a carencia de vivendas, esas recomendacións que fai o valedor respecto da introducción da figura da dación en pago, mesmo dese carácter insuficiente que fala na actualidade da norma pactada finalmente polo Partido Popular e que está producindo dramas sociais por carencia dun dereito fundamental como é a vivenda, ou mesmo tamén esa procura da abuso da banca e de pobreza de moitas das nosas xentes. Quero sinalar que o valedor fala de que hai xente que non pode nin pagar nin siquiera a luz, nin pagar os subministros fundamentais dunha vivenda. Nos queremos felicitar o valedor por esa situación que describe que é a realidade, é a real deste país, a veces 93.000 fogares que teñen a todos os seus membros en desemprego. Quero tamén sinalar, non, ese escudo antimisís, non, que, no que ese desleixo e esa desregulación permanente por parte da Consellería do señor Agustín Hernández, no que ten que ver, por exemplo, con toda a normativa de protección acústica, coa excusa de que no prazo dun ano íbamos a ter unha norma, non temos norma, e ao final, coa excusa de que non hai norma, aquí vale todo. Ou mesmo esas denuncias que se están a facer pola vulneración do principio de precaución
das antenas de telefonía, ou mesmo ese país que está facendo o señor Feijóo, que é o país das minas centrais, o país da acuicultura e o país das minas semellantes ás de Corcoesto. Felicitamos ao Valedor do Pobo efectivamente por esa recomenda de que efectivamente un aperitaxe que resolva esta cuestión, pero tamén aquí decimos, señor Valedor do Pobo, que de conformidade coa legislación vixente, vostede sabe o ben, quizáis tamén coa xubadía, si vostede dirimira e trasladase esta situación efectivamente ao Ministerio Público. En definitiva, señora Presidenta, remato xa por mor do tempo, estamos diante de unha institución que está tocada, que está eivada, pero sí que diante dun informe o do 2012 que reflite un país que está sufrindo, que non, nunha xente que non chega a final de mes, e diante dela o señor Núñez Feijóo, o goberno da Xunta de Galicia, o que fai é mirar para outro lado.